O primeiro que necesitaba era como unha especie de título, un pegamento que o amalgamase todo, porque isto van ser historias, entón necesitaba algo que o reunise. Falei aí cun meu amigo que leva toda a vida dedicada a isto do ensino, toda a vida. Pedinlle, por favor, que me dixese... Bueno, pois imos ver un destes produtos meus típicos híbridos entre o que é un espectáculo teatral e o que é un espectáculo de narración oral. Quero dicir, facer teatro, pero ao mesmo tempo contar a xente unhas historias, contar unhas historias e ao mesmo tempo facer algo de teatro sobre o tema, pois é a partir de memorias que todos temos do noso paso pola escola, polo mundo do, en fin, do ensino. Xa sei que palabra, xa sei, mocos. Mocos, eu quedei mocos, non esperaba un título así, mocos. Pero bueno, eu pedinho, el deumo, ademais que se o pensas ben, que carai, tampouco está mal, porque miren, os mocos hai que recoñecelo, mal pegamento non son. Así que, señoras e señores... É unha idea moi bella, sempre mandaba rondando, a máis partir dunha mesa, e todos temos lembranzas e cousas que nos contaron do instituto, das escolas, etcétera, etcétera, e quedando, e a partir dunha foto que apareceu nos medios sobre uns neniños no principio do confinamento, uns neniños que están así metidos nun cuadradiño en Francia, creo que foi, dixo, ten que ser xa, e entón empezamos a montalo en xaneiro, febreiro, estreamos a finais de marzo, o que pasa que despois tivemos un pequeno parón porque, bueno, estou dedicado tamén a outros espectáculos, e se sabe como é isto, e este debe ser a cuarta función, esta é a cuarta función. Todas partes, con el, o que para mí... Bueno, é un sitio que eu xa coñezo, estiven aquí, pues, con espectáculos teatrais, con monólogos, contando, etcétera, etcétera, e sei que hai unha boa comunicación co público, o público ben disposto a pasalo ben. Cando o público ben disposto a pasalo ben, un pode decepcionalo, claro, pero en principio xa hai algo gañado, xa é que queren, se eles queren, e ti acertas a darlle o que eles queren, pois realmente a cousa vai para diante. E eu, como é preferible que sexa optimista, son optimista de que o seu público virá querendo pois conectar comigo con esas memorias do mundo da escola, do mundo do ensino. Diso que quixéramos ou non, todos fomos algunha vez, se cadra non queríamos, preferíamos estar na praia non na escola, pero que remedio. Chegou cedo, era o seu primeiro día, non quería, cedo, e resulta que diante da porta da escola xa estaban un grupo de rapazotes destes que viven máis lonxe, eu non sei vostedes, pero eu recordo cando era pequeno, os que vivíamos máis lonxe sempre chegábamos antes, os que vivían ali á porta da escola sempre chegaban tarde, é típico, os rapaces estaban, bueno...